Mandas de lobos á porta das casas e atacando animais indefensos. Na zona do Eme denuncian que lles matou varios cans e fixo a escasos metros dos seus donos. Está o lobo perdendo o medo? Máis feroz ca nunca. Oxe, no termómetro. 12:18 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro, pois o lobo, ben o saben vostedes, sempre foi un animal esquivo que non adoitaba deixarse ver, pero no campo galego xa hai tempo que creen que isto está cambiando, que xa hai tempo que o lobo perdeu o medo. En Galicia, os ataques de lobo non deixan de aumentar. O ano pasado rexistráronse máis de 2000 avisos e todo apunta a que este ano poderían ser máis. En teoría, no verán e no outono, os lobos deberían atacar menos. No verán, soben á montaña buscando fresco e no outono teñen xabarís e corzos en abundancia. Pero a realidade é outra. Se hai pouca caza natural, buscan gando. Se a presa é fácil, van a polo máis doado. En lugares onde as aldeas están pegadas ao bosque, ata se achegan ás casas. E cando a manda é grande de 5 ou 6 lobos, tamén se atreven a asumir máis riscos. Así é como un animal salvaxe e esquivo está cada vez máis presente na vida diaria do rural galego, sendo os gandeiros os máis afectados. Mentres que hai anos os ataques de lobos limitábanse a 1 ou 2 tenreiros ao ano, agora o lobo mata entre 45 e 50 animais ao ano. Así é, le matou un animal, outro deixou no ferido con as lesións que era irrecuperable, que houve que sacrificalo, e outro pois está en tratamento a ver se se recupera. Ademais, pechar as fincas non serve de nada. Non hai lugar que se lle resista ao lobo. Entonces, claro, xa chega un momento en que dis que podemos facer, porque se xa non é de noite, se xa non é que este nunha finca aberta, que maneira temos de parar isto? É que cada vez o lobo ataca máis preto e a máis animais. Nin cabalos, nin sequera mastíns se libran das súas fauces. Chegará a haber unha solución? Pois desta ferocidade do lobo dan fe aí en Monfero onde te atopas, non, Óscar? Está de lo vendo, compañeiros, esa é a casa do neno e do maior onde atacou o lobo Brais e levou por diante moitas ovellas. Efectivamente, atacou aquí e máis a uns poucos kilómetros tamén matou 5 ou 6 ovellas tamén. Uns ataques que son continuados nestes últimos 15 días e que xa pois o dono desta finca xa non sabe que facer. Efectivamente, a xente desiste de ter animais e, vamos, non sei en que acabará isto en fincas abandonadas e a xente cansada do rural. Aquí había moito lobo, Brais. Nunca se escoitou falar do lobo. De feito, aí está meu tío que é daqui de toda a vida e nunca se escoitaba falar. Por arriba, polas montañas, pero moi arriba, sí, que era conto. Era conto de verdade. Vostede non vía o lobo antes cando era mozo? Nunca, era un conto prácticamente. Agora sí, que se ve a montón, pero antes era un conto. Agora vese a montón e de feito que se ve, vos que ides a cazar todos os días e que coñecedes ben o monte, tedes medo cando ides por aí? Claro que temos medo, hai sitios que xa non vamos porque está o lobo ali, xa sabemos que nos vai acabar cos cas. Daquela, a que vamos ir? Exactamente, porque vostedes cámaras incluso tamén podedes velos que son manadas. Vemos que os hai, entendes, vemos en todos os sitios. Entón, depois ves cagadas en todas polas carreteras, polos camiños, ves cagadas do lobo, todo. Polo tanto, ven o rastro e aínda por riba levanvos por diante os cans. Vostede viviu unha situación bastante dura a 30 metros de vostede. Insólita. Sí, chamando polos cans e colleu-no e cando había un matorral de toxos moi fuerte e cando eu cheguei xunto ao can xa comera a parte de arriba toda. Xa papara todo o can e estaba vostede aí ao lado. E eu aos 30 metros. E non é a primeira situación que vos pasa deste estilo, perdestedes moitos cans, os cans cos chips que levan que son moi caros. Continuamente. Os chips non son caros, o que é caro é cando vamos de caza os collares de seguimiento. Eso sí é caro, porque o chip é algo que lle poñen aí que son 40 ou 50 euros para ter un seguimiento, é como o carnet de identidade do can. Entendo que despois os trámites que tedes que facer para recuperar todo isto e todos os animais son moi difíciles. Moi difíciles, sí, porque mandante para o ayuntamiento, número de conta para aquí, para lá, despois tes que... Moita burocracia hai que ter. A mí matoume 3 poltros, unha besta, continuamente ataques, sí. Pois esta é a situación que comentan aquí en Vilar Maior, xa vedes que os ataques do lobo son continuados, que falan de que nestes últimos 15 días son aínda maiores, así que así está a cousa, así vos lo contaron os veciños de aquí, de Vilar Maior.
Así cho contaron, Óscar, o lobo antes era un conto, dicían aí, pero agora vese e mete medo. Temos xa do outro lado o presidente da Mesa Galega pola Caza. Que tal, Manuel? Moi bons días. Bueno, espeluznante o relato que tiña que ver co dos cans. É habitual que o lobo pape un can, como nos estaban aí contando, Manuel? Bos días, Rocío. Bueno, pois habitual, por desgracia, cada día é máis habitual. É algo que xa levamos informando e poñendo constancia delo dentro do colectivo cinexético, porque queiramos ou non somos os que máis en contacto estamos co monte e vemos a súa realidade. Eu creo que xa falamos máis dunha vez. Lóxicamente, o aumento das poboacións, o aumento das manadas de lobo que a día de hoxe non se poden xestionar en Galicia porque o procedimento está xudicializado, pois leva a isto. É dicir, algo que xa era previsible, que era esperado, que viñamos anunciando e que, por desgracia, se está cumplindo. Por certo, sobre estes ataques dos cans, tendes rexistros de a cantos está afectando estes ataques do lobo? Cada vez son máis habituais, é dicir, non hai un rexistro legal polo tema de que tampouco hai ningún tipo de axuda porque perde un can de caza. Como non está considerado polos órdenes de axudas da administración como un animal de produción, digamos, non se tramita a denuncia para poder cobralo. Pero pensar que, independentemente do valor efectivo que ten o can como animal de caza, como compañeiro, hai que pensar que algúns cans poden ter un valor aproximado de 12 ou de 18.000 euros. Entonces, digamos, non hai esa demanda nin esa reclamación de dano porque nadie cubre o dano. É dicir, ao final pasa sempre o mesmo. En un lado lexírlase, en outro lado xudicialízase a situación e ao final quen paga o pato roto, sea gandeiro, sea agricultor, sean os propios cazadores, que, lóxicamente, ao estar no mesmo espacio, no mesmo tempo co lobo, pois, lóxicamente, o lobo ataca sobre os cans sin ningún problema, ademais, ben o decían, a 10, a 15 metros do propio cazador, o can é predado polo lobo, porque ten que satisfacer un instinto básico como é alimentarse. E coa conseguinte perda afectiva económica, ¿no? Como nos estás contando, Manuel. Esa, por último, como definirías, estamos arrancando outubro, este momento en canto a posibilidade de que aumenten ou non os ataques do lobo? En que momento está o animal agora mesmo? No, o que está claro é que agora mesmo inicia a temporada de maior, xa se iniciou, o día 19 inicia esa de menor e vai haber, lóxicamente, máis posibilidades de contacto directo entre os cans de caza e os lobos, porque, lógicamente, os cans practican a caza na mesma hábitat natural na que está o lobo. E todo o que sea aumentar as posibilidades de coincidir no espacio ou no tempo, pois vai aumentar as posibilidades de que haxa predación sobre os cans de caza. No resto, pois, por desgracia, seguimos exactamente igual, co tempo pasando, en Cantabria xa van polo medio cento de lobos xestionados, en Asturias igual, e, sin embargo, aquí, pois, por desgracia, repito, pois, estamos bloqueados e non se pode facer ningún tipo de xestión sobre as poblacións de lobo, polo tanto, o resultado é o esperado, máis de 10 animais mortos cada día por ataques do lobo, e iso, lógicamente, vai a peor. Se non se fai nada, vai a peor, é normal, é un tema prácticamente de matemática pura e dura. Pois, Manuel, moitas grazas, como sempre, por atender a chamada do termómetro e darnos o teu punto de vista. Grazas, Manuel. Moitísimas gracias, ata unha vindeira ocasión. Ata outra, 12:27 minutos, pois quero determe nesto último que estaba dicindo Manuel, María, porque efectivamente, eu creo que hai un ano aproximadamente estábamos contando como se iniciaba, non, ese proceso de xestión do lobo en territorios sensibles como noso. E que pasou con ese momento que está judicializado, nos contaba Manuel, non? Bueno, de feito hoxe vía que, por exemplo, en La Rioja entraba onte a permisividade administrativa da Administración autónoma para empezar batidas de lobos, ¿no? Para controlar esas poboacións que están atacando gandeiros e que se aproximan aos núcleos rurais. Está tamén paralizada e xudicializada no Tribunal Superior de Xustiza precisamente porque un grupo de ecoloxistas presentou un recurso contra esa norma autonómica. Mira, en 2021 aprobouse a protección do lobo como especie non cinexética porque estaba en perigo, non? Entón, efectivamente, había que facer unha protección, unha vixianza para que esos animais non quedasen totalmente extinguidos.
Pero claro, cando se fan as cousas dende un despacho, sen saber como funciona realmente o día a día, e cando se produce unha restricción absoluta, o que temos é un efecto péndulo, que é o que está pasando agora. 4 anos despois, vemos que despois desa veda que non permitía atallar as poboacións e controlalas individualizadamente por parte dos cazadores, que é o que teñen feito dende sempre, pois agora estamos no extremo contrario, que é unha proliferación desas manadas, os lumes que acotan a superficie boscosa tamén impiden que teñan tanto espacio como antes, os núcleos urbanos cada vez comen máis terreno a eses montes e, polo tanto, a final, a coexistencia é inevitable, o que hai que tratar de chegar a un equilibrio que eu penso que non se ten atopado. Os animais que buscan alimento, pero aquí, Celina, é que xa houve varios núcleos de población, ademais na provincia da Coruña, que levaran a Xunta esa petición de que se comezara a xestionar o lobo no territorio. Claro, que entendo que isto interrumpido por este proceso judicial, non? O que facía mención María. Claro, que eu non lle vexo moita máis solución que controlar as manadas, porque no momento en que provocan esas perdas, cometen esos ataques, é unha inseguridade total entre os veciños, aparte, perdas que, como estaban comentando antes, ninguén se fai cargo delas, porque son moitos cartos. Entón, como non se controlen, se intente sair desa situación judicial que non deixa avanzar en algún tipo de regulación, non lle vexo outra maneira. Sí, porque o que é unha mágoa escoitar, por exemplo, ese rapaz tan novo dicir literalmente é que a xente está cansándose do rural pois precisamente por ter que soportar este tipo de cousas. Así que, bueno, a ver se atopa unha solución. Estaremos moi pendentes, xa saben, desta situación do lobo.